Mister, antes de nada, unha valoración xeral do que foi o partido de Xeque. Bueno, pues creo que un partido disputado porque bueno, as condicións do campo creo que nos perjudican a ambos dous equipos, pensando que somos dous equipos parecidos no que se refire á idea propositiva, de levar iniciativa, de controlar o xogo con balón. Creo que nos adaptamos ben para ser un contexto totalmente diferente ao que temos nos na nosa casa. Creo que o equipo na primeira parte foi capaz de, por momentos, apretar ben a saída de balón, a salida con moita mobilidade, cos laterais altos dentro, un pouco esa situación dos puntas, que dudábamos se iba a xogar cos dous puntas despois do partido do Fabril, ou volvería a un punta como os últimos dous encontros. Bueno, eso nos sorprendeu un pouquiño, temos que ir facendo certas adaptacións, pero bueno, salvo o penalti na primeira parte non recordo ninguna parada de Santi, ninguna intervención, e creo que nos tomamos varios chegamentos claros e algunha situación de presión que roubábamos e que non éramos capaces de definir con claridade. A partir do gol creo que a segunda parte foi moi boa pola nosa parte, controlando o xogo, creo que fixemos moito dano con Iago por dentro desde a esquerda e Sola aparecendo por fora, tivemos varias situacións moi claras, creo que a entrada de Ander e Nacho nos aportou moito, Nacho nos duelos, Ander no desequilibrio, chegou o penalti que bueno, non pudemos convertir bueno, creo que sí que houve ocasións para empatar, non? A partir de aí, os últimos 15, pues bueno, nos intentamos empatar, tamén puido caer o segundo en algunha situación illada, pero en líneas xerais creo que o resultado non é xusto. Creo que nós fixemos un bo partido, creo que chegamos aquí e nos adaptamos moi ben a todas as circunstancias, un campo difícil e me sabe mal, pues, porque bueno, creo que os xogadores fixeron un bo traballo como para polo menos empatar o partido nese momento do penalti ou tal, e a partir de aí, pues, un partido novo que nos quedaría por diante. Falabas ahora dese penalti en contra, tamén capaces de convertir. A sensación de que tanto Bergantiños como Ourense son dos equipos a dos puntos. Non sei se queres que pongan precisamente esos detalles. Sí, bueno, últimamente son resultados cortos. É certo que bueno, se analizamos os 75 primeros minutos, o Ourense postou a situación do penalti, creo que nós tuvemos máis. Dentro de a nosa intención, que creo que a mesma que a da Unión Deportiva Ourense en canto a controlar o xogo con balón, creo que nós tuvemos mellor. Non vin ou non percibín erros na saída nosos que o rival podíase aproveitar, e sí creo que nos forzamos varios erros na saída do rival que non aproveitamos. E despois con balón creo que nós fomos capaces de xerar máis incomodidade e máis situacións que o rival. Resultados curtos ahora, porque nós ao principio, se alguén me di nas 4 ou 5 primeiras jornadas que os resultados nosos iban a ser curtos, non o creía. Este mes pois, non fomos capaces ainda de marcar, bueno, non teño dúda de que o faremos, non teño dúda de que o equipo é capaz de xerar ocasións, de que vai a facer goles. Fomos capaces de que sí garantir unha regularidade a nivel defensivo que nos permita encaixar ou recibir poucas ocasións e encaixar poucos goles. Agora pues, temos que intentar axustar un pouco a nivel ofensivo os números. Pero bueno, bueno, me vou satisfeito co traballo dos xogadores, do equipo, de como se adaptaron a unhas circunstancias que aparte tiña dúdas de poder, había algún xogador que non tiña nin as botas adecuadas como para poder disputar o partido, entonces me vou contento coa sensación e máis, temos que ver o gol, temos que corrixir, temos que seguir mellorando, evidentemente arriba temos que fazer máis situacións, a ver se a partir de aumentar o número de ocasións de gol, pues facemos ou temos a fortuna de que nos podan entrar máis goles, pero en líneas xerais tampouco temos que volvernos todos, esta categoría é así, o Bergantiños é difícil ganarlle, é difícil facerlle ocasións e creo que temos que insistir un pouco na idea, evidentemente pues, modificando aquilo que temos que mellorar. Por último, falabas precisamente desa cuota goleadora, o equipo empurra, os incluso desde o punto de penalti para materializar, son xa 4 partidos sin derrota. Non sei se crees que hai un tema mental ou é unha parte máis do tránsito dunha. Sí, eu creo que é normal, non? Se analizamos a mellor pues, a meirande parte dos equipos, non sei se esos equipos que teñen un maior presuposto, pero o resto, pues, creo que sempre pasas por dinámicas boas, de máis goles, de menos goles. A mí, se me dicen que ao principio nos íbamos a quedar 4 jornadas sin facer gol, non o houvese ni imaginado, e se me dicen que íbamos a pasar varias tamén sin encaixar gol, tamén me costaría encaixar. Non? O fútbol ten estas cousas, son campos moi grandes, hai moita incertidumbre e
a veces pues suceden estas cousas, pero está claro que os números e as situacións de gol que xerou o equipo e a capacidade que tivo de fazer dano ao rival pues está aí, e temos que seguir reforzando esa idea, temos un grupo xoven, creo que todos confían no que intentamos, no que proponemos, reforzar todo eso, seguir con ambición intentando mellorar, e tamén evidentemente a cuota de responsabilidade que ten o entrenador, non? O tema do penalti, pues, temos que fazer algo, van dous penaltis que tivemos os dous os erramos, tivemos suerte no primeiro que foi gol no rexeite, hai xogadores que teñen capacidade para facer gol no penalti e temos que, bueno, tomar maior responsabilidade quizá nós a hora de elexir, porque, bueno, quizá temos un grupo xoven, un pouco, bueno, sin demasiada experiencia e quizá nós en ese sentido tamén temos que axudarles un poquinho a tomar esa decisión. Gracias.